Hoxe temos as cifras do paro e creo que hai que volver a falar de cifras históricas porque por primeira vez na serie histórica, no ano 96, estamos por debaixo dos 118.000 persoas desempregadas nas listas do paro, 117.938 en concreto. Baixamos o paro en todos os sectores, en todo o territorio, tamén aquí na provincia de Lugo, en todos os colectivos e ademais baixámolo a maior ritmo que o resto das comunidades autónomas e que o Estado no seu conxunto. Temos moi bons datos tamén de afiliación, 1.084.000 persoas, o mellor dato de afiliación no mes de xuño dende o ano 2005. Eu creo que hai que seguir nesta liña, todo isto reflexa unha tendencia positiva e, sobre todo, traballar no traballo que estamos facendo dende a Xunta de Galicia para que aquelas persoas desempregadas poidan canto antes estar empregadas, mellorando os servicios que lle estamos dando, tanto nas instalacións, hoxe este é un exemplo de autoemprego, pero tamén estamos traballando na mellora das instalacións das nosas oficinas, como nas ferramentas informáticas que poñemos a súa disposición para casar oferta e demanda. Quero destacar que Galicia é a única comunidade autónoma que ten unha ferramenta baseada na inteligencia artificial para casar esa oferta e esa demanda e, por suposto, na formación, como non pode ser de outro xeito. O noso obxectivo é que as persoas que demanden activamente emprego consigan canto antes ter ese posto de traballo para cubrir, por outro lado, a escasez de man de obra que nos están trasladando as nosas empresas. Traballaremos para que nas listas do paro estén efectivamente eses que demandan activamente emprego. En ese senso, quero destacar tamén os bons resultados do programa de seguimento intensivo da demanda de emprego, pois que nos está permitindo afinar moito e permitir ou determinar que nesa lista de desempregados estean únicamente aqueles que demandan activamente emprego, os que lle queremos dar os mellores servizos para que canto antes atopen o emprego que demandan as nosas empresas.